Imos agora coa información deportiva. Importante triunfo do Berberecho de Noia na súa visita ao Viveiro. Os noieses repuxéronse ás baixas e someteron aos seus rivais por 43-61. Borrón e Contanova, esta era a idea que perseguía o Berberecho de Noia nesta sexta xornada da loita pola permanencia na primeira división de baloncesto masculina e cumpriu o obxectivo. Logo de dúas derrotas seguidas, os noieses chegaban a Viveiro nunha situación complicada e afrontaban este duelo con moitas baixas, xa que Ángel Castro só tiña disponibles a 5 xogadores do primeiro equipo e completou a convocatoria con Lucas García do xuvenil e Noel Pouso do filial. Os amarelos non comezaron con bo pé o duelo co Viveiro, xa que non atoparon un ritmo cómodo en ataque e se consumían os minutos estando detrás no marcador. Foi clave a entrada en Noel Pouso, que con 3 triplas reactivou o ataque dos de Ángel Castro para rematar o primeiro cuarto, un abaixo co 16-15. A primeira acción do segundo parcial foi unha canastra noiesa para adiantarse no marcador e a partir de aí a igualdade mantívose sobre o parqué e no marcador. Tras os intercambios de canastras, o Noia enfilaba os vestiarios cunha mínima renda ao ir por diante co 29-32. Os últimos 20 minutos foron máis disputados e o encontro foise endurecendo. Os xogadores de Castro seguían centrados no duelo, a pesar da dureza, para manter a súa vantaxe e impedir que os locais acortaran distancias. A defensa do Berberecho só permitiu que o Viveiro anotara 7 puntos no terceiro acto. Claves foron os primeiros 5 minutos do último parcial. Grazas ao seu bo facer defensivo, os amarelos aumentaron a súa vantaxe. As faltas, as técnicas e as expulsións visitantes tomaron o protagonismo nos últimos compases do choque. Sen embargo, o Noia seguiu centrado no encontro e afastándose máis no marcador ata o 43-61 final. Agora o Berberecho ten un balance de 3 vitorias e 3 derrotas, polo que se coloca terceiro no grupo. Esta fin de semana xogarán ante os Seis do Nadal na procura dun novo triunfo, duelo que se desenvolverá o domingo ás 8 da tarde no Alonso Rodríguez. Esta fin de semana non faltará o baloncesto en Noia, xa que o pabillón noiés acollerá a fase final júnior autonómica de baloncesto.